Isto que vedes aquí é o voceiro do colectivo Sacou. Levaba un tempo desexando facer un vídeo falando sobre Sacou, queda pendente. Fareno para un poquinho máis adiante, porque hai moito que falar sobre Sacou, pero hoxe sí que me puxen a remexer entre todas as caixas que teño por aquí, bueno, pois atopei isto. Busqueinas, algunha delas costumo atopala porque teño todo un pouco remexido, non sei se vedes iso que hai aí atrás, pero iso que está aí é o que está en orde, o que non está en orde é o que está no chan que non o vedes, pero podo vos asegurar que a desorde é moi grande. O problema de ter tantos papéis, tantos libros, bueno, nun domicilio, que, bueno, que como ben saberedes algúns de vos, pois ocupa moitísimo espazo. Bueno, estou un pouco acatarrado. Vou mostravos isto que está aquí, como dicía. Isto é o voceiro do colectivo literario Sacou. Isto é a revista A Caramuxa. A Caramuxa foi a revista, nun primeiro momento naceu casi como unha folla boandeira, depois converteuse nunha revista de todo rigor, con todas as letras. Isto naceu no ano 1998, concretamente no outono. E vou vos ir amosando as revistas unha por unha. Non vos asustedes, non son alo demasiadas. Isto comezou no ano 1998 e rematou no ano 2004. Non estou falando do colectivo Sacou, ok? Estou falando sobre o voceiro, a revista A Caramuxa. Entón, bueno, son uns 6 aniños de creación literaria, uns 6 aniños de publicación, que está todo resumido, pois mira, nisto non é algo moita cousa, pero bueno, aquí está. Vounos ir pasando un pouco rápido, vale? Pero voume parar sobre todo nas primeiras, que quizás son as máis relevantes, ou ao menos a min as que máis cariño eu lle teño, verdade? No ano 1998, un día, cando o colectivo Sacou existía, pero aínda Sacou non se chamaba como Sacou, un día decidimos sacar un voceiro. Decidimos facelo dunha maneira moi simple, e aqueles que nos xuntábamos na tasca típica de Noia, tomamos a determinación de amosar o que facíamos naquel momento. Éramos rapaces moi novos, en 1998, pois eu tiña exactamente sobre 20 anos, se mal non lembro. Bueno, pois amoso vos. Este é a Caramuxa número 0. Supoño que vos estarede la vendo do revés, pero bueno, este é a Caramuxa número 0. Aquí pon outono, ano 1998. Vel, aquí está o número 0 da revista. E era unha cousa moi simple, como ben podedes comprobar, era simplemente un folio A3 dobrado pola metade. Era o que nos considerábamos unha folla boandeira. Na parte de arriba levaba bueno, o que era o título da revista, A Caramuxa. E neste exemplar, na parte de atrás, bueno, neste e noutros exemplares, na parte de atrás, vou vos a ler isto que poñía aquí, que, bueno, que di así: este anaco de papel galego é unha folla boandeira. Quedan permitida a reprodución e distribución da mesma. Axúdanos nesta tentativa, fotocopia isto e repárteo. Se non che interesa, ofrécello a outra persoa. Colabora con nós. A Caramuxa non se fai responsável dos escritos dos seus colaboradores. Isto era o único que poñíamos neste número 0 sobre o que nós éramos. Vamos, que non se sabía exactamente o que éramos nin o que non. En ningún momento, en ningún sitio, en ningún lugar pon que éramos o voceiro de Sacou. Insisto, neste momento Sacou existía, pero aínda non tiñamos o nome do colectivo literario. Na primeira páxina aparecen 1, 2, 3, 4 poemas meus. Bueno, poemas de xuventude moi antigos, xa vos digo, do ano 1998. Xa vos podedes imaginar o que hai aquí. Na segunda páxina aparece un texto de Manuel del Río Rodríguez, outro dos integrantes de Sacou, que aquí firma como Gaspar de Mendoza, conde de Paso Tristao. Por certo, na primeira páxina eu firmaba, como ben podedes ver aquí, os textos como ML Rodríguez. Na segunda folla, como ben dicía, estaba Gaspar de Mendoza, conde de Paso Tristao, o sea, Manuel del Río Rodríguez. Na terceira folla, bueno, a terceira folla vamos a deixar, falo despois dela. Na cuarta folla aparece Flor de Toxo, que non é ni máis ni menos que un texto de Nacho Suárez, que era outro dos integrantes, como non, de Sacou. E na terceira folla, volvemos atrás, hai un texto asinado por Mireia, que, se mal non lembro, se a miña información, ou ao menos o que eu lembro daquela época, é correcto, pois é un texto feito a medias por Xoán Fernández e por Óscar Sendón, os dous, por suposto, membros de Sacou tamén.
Pero bueno, como non había moito espazo porque tiñamos un DIN A3, xa sabedes que os que escribían, os que escriben narrativa habitualmente necesitan máis espazo, pois Óscar e Xoán tomaron a determinación de aglutinar como se foran dous relatos ou facer un relato común entre os dous. E bueno, quedoulles algo chamado O primeiro día do resto da nosa vida, da miña vida, e está asinado por ese pseudónimo Mireia. Pero bueno, son eles dous, se non teño recordos que non son. Vale, esa era a revista número 0 do colectivo Sacou, foi a nosa primeira revista. A revista número... Bueno, a todo isto teño que dicilo tamén, a revista non está ilustrada, ten aquí un garabato que Manuel del Río, que era o maquetador naquel momento da revista A Caramusa, pois supoño que sacaría de calquer lugar de internet ou vai ti a saber, non? Pero bueno, a revista non tiña ninguna ilustración. Pasamos á segunda revista de Sacou. A revista número... Non era a revista número 1, era a revista número 01. Bueno, teñamos unha maneira un tanto peculiar de numerar as revistas, pero esta revista xa non era do outono do 98 como anterior, senón que era xa do inverno do ano 1999. E aquí sí que hai novedades. Sigue sendo un DIN A3, vale? A ver, déxame abrilo de novo, a ver se son capaz. É que levan moitísimo tempo por aí pegadas. Bueno, sigue sendo igual un A3, vale? E na portada, imos ir asilizando un poquinho isto, na portada aparece o número 01 da revista, inverno de 1999, folleto, e aquí sí que aparece a palabra de Sacou por primeira vez, non? Folleto sacado por Sacou, o colectivo do Bocata. Algún día falarei sobre isto, falarei sobre Sacous, falarei de como comezou o colectivo, do que facíamos e de por que nos chamábamos no primeiro momento o colectivo do Bocata. Os Sacousos saberán ben a que me refiro. Aquí, por primeira vez, respecto á primeira revista, aparece esa ilustración. O ilustrador desta primeira revista foi Xan Santos, que fixo, aí vedes, a ilustración da portada, amosavos tamén a ilustración da contraportada. Segundo o propio pintor, no interior non había ilustracións, según o propio ilustrador, según Xan, que naquel momento, bueno, pois era relativamente coñecido aquí na Vila de Noia polas súas pinturas de carácter surrealista, abstracto, expresionistas. Se Xan me está escoitando, seguro que se está botando as mans á cabeza, pero eu creo que non me equivoco, aínda que el quizá iso negue, pero bueno, por aí andaría a cousa. Era unha representación da vida na portada e da morte na contraportada. Primeira páxina, textos meus, 3 en concreto, firmados por M.L. Rodríguez, dous textos firmados por Anxo. Aquí é a primeira vez que Anxo publica nunha revista da Caramusa como integrante de Sacou. Estamos falando de Anxo Otero, vale? No interior da revista atopamos un texto de Gaspar de Mendoza, conde de Paso Tristao, que é Manuel del Río, o título sobre intelectuais e outros bichos. Outra vez aparece Mireia. A ver se vou estar trabucado co tema de... Acabo de levarme unha sorpresa. Outra vez aparece Mireia, que entendo que é Óscar Sendón e Xoán Fernández xuntos, facendo un texto. Isto chámase, por favor, non repoñan pratos combinados. En fin, na contraportada está Ramón Blanco, con 2 poemas, vale? Que, bueno, non vou ler, evidentemente, para que vos fagades a idea de cando son estes textos, aínda que isto foi publicado no inverno de 1999, os textos non van con data, pero sí é certo que Ramón, aquí, os 2 poemas están datados. Un deles é do 9 de abril do ano 98 e outro do 13 de abril do ano 98. Cantos anos podería ter Ramón naquel momento? 17 anos, máis ou menos. Ben, a parte de baixo, volvo a poñer o mesmo que poñía a primeira revista, vale? Este anaco de papel galego é unha folla bandeira, queda permitida a reproducción e distribución da mesma. Axúdanos nesta tentativa, fotocopia isto e repárteo. Se non che interesa, ofrécello a outra persoa, colabora connosco. A Caramusa non se fai responsável dos escritos dos seus colaboradores. Esta é a revista número 01 da Caramusa. Bueno, como me está levando bastante tempo isto de presentarvos a revista, creo que vos vou a presentar solamente aquelas revistas até o número 6, vale? Vou a reducir un poquinho o vídeo porque senón isto vai ser eterno. Revista número 02, vale? Volve ser outra vez un A3 dobrado pola metade.
Colectivo sacou, aquí decidimos poñernos un pouco máis serios e eliminar o do colectivo do Bocata. Revista, insisto, número 02, poñemos Estío 1999. No tema das ilustracións, nesta ocasión, se na anterior revista fora Xan Santos, nesta ocasión fora Sergio Filgueira. Sergio pasara a pertencer ao colectivo Sacou. O colectivo Sacou era un colectivo literario nun primeiro momento, pero pouco a pouco foi incorporando tamén pintores, contacontos, actores, etc. As súas filas, de maneira que, así como ian entrando, pois íanse encargando das ilustracións, de exposicións, etc. Entón, bueno, as ilustracións que hai aquí, moi sinxeliñas, por certo, este detalle que está aquí, aquí está a muller debuxada. No interior, pois tamén aparecen, bueno, uns elementos aí, mira, unha muller aí, aquí hai outro, as ilustracións sí que as podo amosar. Aquí aparece outra muller, verdade? Si, outra muller, un home, bueno, aquí un home como apertado aí no medio dos dedos, non? Aquí aparece asinado como Sergio Figueira, e podedes ler, e aquí aparece unha muller coa súa sombra, non? Son ilustracións moi pequeniñas para a revista, pero, bueno, ilustraban, facían que a revista pois engañase en certo modo, non? Primeira páxina, texto asinado por Flor de Toso, ou sexa, por Nacho Suárez, un texto homenaxe a Roberto Blanco Torres, a quen se lle dedicaba o Día das Letras Galegas nese intre, que se chama Semente de Victoria, vale? Ao lado do texto de Flor de Toso, nos colamos un texto de Roberto Blanco Torres chamado Frai Roblanto. Pusemos aquí, bueno, non sei se pusemos nós ou o puso Nacho, a verdade que non lembro. Este é unha pequena homenaxe a Roberto Blanco Torres, ilustre loitador galego, etc, non? Adícaselle en especial honra o Día das Nosas Letras o 17 de maio. Bueno, aquí abaixo, dous poemas meus. Dous poemas pequeniños, outra vez eu asinaba, naquel intre eu asinaba como M.L. Rodríguez. Bueno, era o meu xeito de asinar, non? Que máis? Bizancio perdura, no interior da revista, vale? Un texto de Gaspar de Mendoza, conde de Paso Tristao. máis unha vez Manuel del Río Rodríguez. A continuación, un texto chamado Máis pexegos dos que poidas imaginar, Forza Pexego, o pseudónimo que se utiliza, Xoán Fernández, sen dúbida. Que máis hai por aquí? Andrómenas para dormir, de Ricardo de Barreiro, do que despois acabou sendo actor, pintor, sobre todo pintor no seo do colectivo Sacou, montaronse moitas exposicións, insisto, desto falarei noutro vídeo, pero aquí aparece Andrómenas para dormir, de Ricardo de Barreiro. E ao final de todo aparecen dous textos, un de Anxo Otero e outro de Ramón Blanco. Vale? Esta é a revista número 02. Sigo pasando, voulle dar un pouco de tralla a isto para acelerar un pouquiño o asunto. Quédame como 4 revistas por comentar, vale? Revista número 1. Deixamos de numerar revistas como 0, 1, 0, 2 e pasamos á revista número 1. Por que pasamos á revista número 1? Porque esta revista é algo diferente ao resto. Esta revista, non vou poder falar moito polo miúdo dela, porque isto xa é unha revista. Isto xa non é un A3 dobrado pola metade. Isto xa é unha revista de algunhas páxinas. E, bueno, si vos vou a pasar si bueno, vamos a pasar unha olla dela, non? Aquí está. As ilustracións, por certo, antes de que se me esqueza. As ilustracións son a cargo de Sergio Figueiras. Aquí temos, bueno, aquí aparece un texto moi interesante, bueno, moi peculiar tamén, no que aparece un mariñeiro con un fletán. Este eran os momentos nos que estaban metendo moita caña aos mariñeiros galegos co tema do fletán en Canadá. E, bueno, escribimos aquí fletán negro, especie protexida, mariñeiro galego, especie desprotexida. Era un texto de Sergio Figueiras, se pon aquí abaixo, todo hai que dicilo, basado nun debuxo de Xosé Lois o Carrabouxo. Bueno, comezo. Portada, Flor de Toxo, aparece un poema e aparece un pequeniño texto de Flor de Toxo, que finaliza con Son días de caramuxa. Insisto, Flor de Toxo, máis unha vez, en Nacho Suárez. Que máis? Segunda páxina, Gaspar de Mendoza, conde de Paso Tristao, ou sexa, Manuel del Río, con un texto chamado Dialéctica da Mitoloxía. Na terceira páxina, fixadevos que ilustración máis chula, a de Sergio Filgueira. Na terceira páxina aparezo eu, 1, 2, 3, 4 poemas, e aquí xa eu asinaba como Manuel López Rodríguez, non como M.L. Rodríguez.
Depois aparece un texto chamado Dende Asturias con amor, de Joao Satán, ou sexa, Xoán Fernández. Este era o pseudónimo que despois Xoán utilizou durante moito tempo. E a continuación, o 4 poemas de Anxo Otero. Bueno, aquí xa aparecen debuxos que non son de Ricardo de Barreiro. Como ben dicían, sacou foros incorporando ilustradores, e a medida que se iban incorporando, pois iban participando na revista, non? De xeito que nesta revista hai textos de Ricardo, de Xerxio, pero tamén aparecen textos, debuxos tamén de Ricardo de Barreiro. E este era un deles, non? Aí o vedes, vou a chegar para que tedes un ollo. Aí está. Abaixo aparece un comunicado, algo moi típico no colectivo Sacou. Tamén farei un vídeo sobre os comunicados. Este, de que iba, bueno, non vou a falar sobre o que ia, pero bueno, o de sempre, comunicado, colectivo Sacou apoiamos esta causa, asinan, tatatín, tatatán, bueno, etc. Que máis? Seguinte páxina, un texto de Iria Lago. Por primeira vez Iria Lago, a que rematou sendo a nosa presidenta, pois publica un texto na revista Caramusa. Debaixo hai, se non me equivoco, creo que non. Bueno, este debuxo é de Iria Lago, que curioso, mira, estou descubrindo cousas. Este debuxo daqui non é un debuxo nin de Xerxio, nin de Ricardo, é un debuxo de Iria, da propia Iria. Que máis? Na seguinte páxina aparecen poemas, varios poemas, moitos poemas de Ramón Blanco Fernández, coa ilustración abaixo de Ricardo de Barreiro. Que máis? Veña, vou dar un poquinho máis de caña a esta revista. Óscar Sendón, primeiro texto que aparece asinado co nome de Óscar Sendón, ilustrado por Ricardo de Barreiro. Aí está. Que máis? Despois, un texto do propio Ricardo de Barreiro, que é este de aquí, ilustrado tamén por el. Creo que este debuxo, sí, aparece aquí asinado como Ricardo de Barreiro. Moi ben, que máis hai por aquí? Outro texto. Non, a ver, un momentiño. Que isto xa é unha revista, xa non é un folleto. Bueno, aquí facemos un especial Uxío Novoneira, onde o colectivo Sacou, emite unha especie de comunicado, outro comunicado máis. Ollo, mirade isto. Isto é unha xoia. Isto en realidade é unha fotocopia, pero isto é unha xoia. Isto é do ano 1997 e é, mirade ben, a asinatura do propio Uxío Novoneira. Esta adicatoria fora feita por Uxío Novoneira ao colectivo, ao grupo literario Avilés. Esa tarxetiña era miña, eu mesmo lle pedín ese autógrafo, pedírelle a Xoán Fernández, esa tarxeta era miña, eu fora a presentación dese libro, pero batéramos con Uxío Novoneira na tasca típica, no antigo bar de Avilés de Tanamancos, pois Xoán Fernández, que naquele momento, según el, non coñecía a Uxío Novoneira, utilizando palabras del mesmo, achegouse a ese tipo que se parecía a Hemingway, palabras textuais, e pideulle se por favor podía asinarnos esta tarxeta, e así fixo, non, Uxío. E dedicoullo ao grupo Avilés. Leo o que pon aquí debaixo, vale? A dedicatoria de Uxío Novoneira dirixida ao grupo Avilés. Que era o grupo Avilés? Ben, sobre isto he de facer tamén outro vídeo, pero especifico. A dedicatoria de Uxío Novoneira dirixida ao grupo Avilés, entre parénteses, xérmolo do actual colectivo Sacou. Algún día he de falar sobre Avilés, sobre a tertulia da Majuana e sobre a prehistoria que o colectivo Sacou tivo. Isto do ano 1997, e Uxío asinaba unha tarxeta para os que despois acabaríamos sendo membros de Sacou, e naquele momento éramos, se non todos, unha parte deles, membros do grupo literario Avilés. Aparece, aquí unha especie de texto homenaxe de Sacou, insisto, cun estilo moi de comunicado, nós éramos moi de comunicados. Que máis? Uxío Novoneira, alicerce poético deste medio século. Facíamos un texto do especial Uxío Novoneira e está asinado por X. Castro. Entendo que Xavier Castro, que era o noso profesor de literatura galega no Instituto Virxe do Mar de Noia. Ou o noso ex profesor, non sei se naquele momento estamos falando do ano do 1999, non sei se por aquel andábamos no instituto, habería que miralo. Non sei se non era o noso profesor, era o noso ex profesor, pero moi recente, vale? Entón é un texto de Xavier Castro, sen dúbida. O seguinte, un texto chamado Folga Xeral contra da Historia, de Ramón Blanco Fernández. Asinado Ramón, polo que vexo Ramón se lle poñía as datas aos textos, asinado en novembro do ano 99, e que entraba dentro deste especial Uxío Novoneira.
Despois colábamos uns poemas de Uxino Boneira, concretamente do libro Poemas Caligráficos, dos cadernos da Gadaña, coa sección dedicado a Eduardo Pondal, sacado da nosa terra, número 907. Bueno, aquí están estes poemas de Uxío Noboneira, vale? Que máis tiñamos por aquí? Empezábamos cas colaboracións, que curioso. A todo isto, dicen que iba a chegar hasta a revista número 6, pero imos quedar coa revista número 1. Esta vai ser a última revista que comente no vídeo de hoxe. Vou facer varios vídeos, vale? Porque que senón isto vai ser eterno. E a verdade é que non sei, non me gustaría tamén dicirvos, mira, isto é o que temos e punto, non, gustame abrilo, gustame ver o que hai dentro, porque incluso me estou sorprendendo eu mesmo, había moito tempo que non lle botaba un ollo a isto. Nesta revista empezábamos cunha sección chamada Colaboracións. Que curioso, pois non sabía que empezáramos cas colaboracións tan cedo. Aquí temos 3 poemas dun rapaz que escribía poesía, que non era membro do colectivo Sacou, pero sí escribía poesía, e que se chamaba Blandino García Roel. Eu non tiven o honor de coñecer a Blandino, pero o gusto, mellor dito, de coñecer a Blandino, pero sei que algúns amigos de Sacou o coñecían e, bueno, ese foi o motivo de por que entrou aquí. Aparecen tamén estas ilustracións, unhas ilustracións cun componente bastante, digamos, neoclásico, non? De Sergio Figueira, mirades que bonitas. E, bueno, outro texto, a seguinte páxina, a penúltima páxina antes da contracapa. Un texto de Isabel Carreira Pol que se chama Festa de fin de ano. Isabel Carreira Pol era unha escritora, sigue sendo unha escritora, ainda que agora xa non reside por aquí, nacida no Bierzo e que nese momento pois residía na zona daqui de Noia. Bueno, colaboraba con nós, coñecerámola nun recital de poesía que déramos na Casa da Cultura de Noia, ela viñera como público, bueno, o encargado, digamos, ali da Casa da Cultura, pois presentáronala e, bueno, pois desde aquela empezou a colaborar connosco. Era unha señora que se tiña unha idade moito maior da que nos tiñamos. Nos éramos rapaces de alrededor de entre 18, 17, 20 anos, bueno, así os máis novos. Nacho era un poquinho maior, pero, bueno, éramos rapaces bastante novos. A Isabel xa nos levaba moita idade, pero, bueno, non estábamos abertos ás colaboracións, non? E esta era outra colaboración que la facía sen ser membra ela do colectivo Sacou, pero que, bueno, que aquí estaba tamén con unha ilustración moi fermosa de Sergio Figueira, aí a vedes, vale? Chegamos á última páxina de todas. Na última páxina, vaites, pois mira, non lembraba disto. Que curioso. Aquí aparece outra ilustración tamén moi bonita de Sergio Figueira, aí a tedes, mira, vou acercar un poquinho máis. A verdade é que Sergio pintaba moi ben. Se Sergio está vendo este vídeo, pois, bueno, non sei se terá ese rollo melancólico que temos algúns cando deixamos de facer certas cousas, pero Sergio, se me estás vendo, deberías pintar, tío. Deberías seguir pintando. Xa sei que pasaron moitísimos anos, pero Sergio pintaba moi ben. Facía cousas moi chulas, moi chulas. E, bueno, que nos atopamos aquí? Na parte de atrás da caramusa, pois un texto de Xavier Olariaga. Xavier Olariaga era un escritor tamén de moita máis idade que nós, levábanos moitísima máis idade, e, bueno, nos coñecíamolo, era, bueno, un escritor que tiña algún que outro libro publicado na editorial Toxos Outos daqui de Noia, e, bueno, pois ofrecemos a posibilidade de colaborar connosco, e, polo que vexo, debeu aceptar. Non lembraba nin que Xavier tivese colaborado ca caramusa. Mira, acabo de sorprenderme eu de certas cousas. E nada, pois mira, tiña previsto falar de todo isto que teño aquí, pero que a verdade, como me enrollo máis cunha persiana, pois ímolo deixar aquí. Vamos a ver, un segundiño, a ver. Oxe, amoseivos, así fago tamén varios vídeos, non? Oxe, amoseivos estas caramusas. A ver, non as quero dobrar. 0, 0, 1, 0, 2 e 1. Bueno, pois oxe, amoseivos estas 4 caramusas, vale? A número 0, a número 01, a número 02 e a número 1. A número 1 que deixaba de ser un DIN A3, deixaba de ser un folleto, unha folla bondeira, e pasaba a ser unha revista. Unha revista, certo é, pois moi básica, en branco e negro, bueno, cos nosos textos e con, agora, por primeira vez, cos textos de algúns colaboradores. Un último apuntamento sobre isto. A revista Caramusa facíamola nós, maquetaba xeralmente Manuel del Río Rodríguez. Amigos desa cousa, estades vendo o vídeo, correxídeme se non é certo, pero eu creo que sí que o é. E simplemente o facíamos a través de fotocopias. Facíanse fotocopias en A3, dobrábanse e grapábanse no medio, e iso era a nosa revista. Facíamos todo nós. Fotocopiábamola nunha fotocopiadora que había en Santiago de Compostela,
que creo que xa non existe, non vou dicir o seu nome, ainda que si o lembro, pero non quero dicir o seu nome, pero creo que xa non existe, e que era o punto de fotocopias máis barato de Santiago de Compostela. Entón, bueno, facíamonos, para nós era o día que chegábamos ali cos folios a esa tenda de fotocopias, non? Chegábamos aí, fotocópianos isto, decíanos, vide pola tarde, chegábamos e pola tarde pois íbamos a coller unha caixa de caramusas. Para nós era unha cousa dunha gran ilusión, non? Era unha revista que, bueno, que facíamos nós, non tiñamos ningún apoio, non tiñamos ningunha publicidade de ningún tipo, tiñamos que pagar nós, non? Pois xuntábamos, daquela eran pesetas aínda, pero o que fora, 200, 300 pesetas que pagábamos cada un de nós do noso peto, que daquela, para a idade que tiñamos, eran moitos cartos. Casi todos nós viñamos de familias relativamente humildes, entón, non digo que para todos, pero para moitos de nós supoñía un gasto, bueno, que era un esforzo que tiñamos que facer, non? E dábanos moitísimo ilusión cando aparecían esas caixas, levábamolas todas as casa ao piso que Manolo del Río tiña en Santiago, e ali repartíamolas. Depois levábamolas ás xuntanzas do colectivo Sacou, e ali repartíamolas entre aqueles que non viñan por Santiago. A nós dábanos unha ilusión, facíanos unha ilusión moi grande, non? O desta revista. Nada, farei outros vídeos, vale? Quero presentárvolas todas, quero ensinárvolas todas, bueno, despois melloraría moito estas revistas, ides ver, bueno, quero irvolas ensinando. Tiña pensado facer un vídeo para todas estas revistas, pero sabedes que é imposible, solamente vos falei de 4 e iso que son as que menos páxinas teñen. Pero nada máis, veña, unha forte aperta e grazas por estar aí. Por certo, se vos gustan estes vídeos, o que si vos agradecería é que lle desedes a like, vale? Porque desta maneira o vídeo chegará a máis xente. Ao mesmo tempo, tedes toda a autorización do mundo, aínda que os vídeos e os textos que aquí se din están rexistrados, perfectamente rexistrados, teñen, digamos así, o copyright, non? Para que ninguén se apropie deles, si é certo que tedes total autorización para repartir, para partillalos, vamos, para que a xente os vexa. Entón agradeceríavos a difusión, que lle desedes a like, e sobre todo, se estades interesados nestes vídeos que estou facendo desde hai un tempo, que vos suscribisedes a canle e que activasedes a campaniña para que vos saltase a alarma cada vez que se fai un dos vídeos. E nada máis, unha forte aperta, vémonos, chao, chao, chao.